Que pasa, Diego? Xa estou aquí. Que tal, Víctor? Senta. Vaya tempo, non? Voy a refresiño. Bueno, que? Tomamos ya algo aí? Xa pedín 2 cafés. Diego, creo que tes un grave problema de adicción ao café, Pedín un para min e outro para ti, pedazo de boi. Xa. Ai, universitarios, que vida pasades. Só tendes festas, partidas de cartas, vacacións cada 2x3, fin de semana, rapazas ás galla. Vivides como marajás. Pero ti que te pensas? Isto non é como nas películas americanas de universidades. Aquí tamén se estudia que somos o futuro do país, chaval. Pero o futuro de que? O futuro de que? O futuro do país somos os currantes que estamos dando callo todos os días. Non como a vos, que non pegades golpe. Os currantes, o deso presente. Sí, xa. Xa me gustaría a mí vivir como vivides vos. Pois nada, matricúlate na facultade. Pois non era mala idea. O que pasa é que hai un problema. Eu é que xa escollín a rama da miña árbore de decisión vital. Dime, que tal de chollo pola túa rama de árbore? Ata aquí arriba. Mira, é increíble. Pero cando comecei na empresa non creín que fose ser así. Últimamente temos clientes ás galla. Mira, aquilo é unha puta mina, macho. Vaya, pois sí que ten éxito. Bueno, aquí podes fumar, non? Supoño que sí. Dame un cigarro, anda. Non teño. Vou ter que coller dos meus. Toma. Non, estou no deixando. Que o estás deixando? Bueno, terás lume polo menos, non? Lume. É o chisqueiro que te regalou a túa ex? Pois morreu. A ver, os isqueiros non son eternos. Como as relacións, ergótranse. É lei de vida. Xa mercarei eu. A ver, tes lume ou non? Sí. Pero que carallo é iso? Mistos? Mistos? Usas mistos? Joder. Eu supoño que terás na casa un ordenador destes que funcionan a poleas, non? Bueno, e levarás a roupa cun xabón lagarto contra unha pedra. Non me fodas. Jaja, que gracioso. A ver se vas quedar sen lume. A ver, cantos che quedan? 2. Pois acéndeme un, anda. Ya. Joder. E despois dicías que isto non era como nas películas americanas. Pois menuda camareiras que tendes aquí. Estuve plantexando seriamente o de matricularme, Bo. Como que a bo? Como que a bo? Non che lembra aquela rapaciña do instituto? Aquela tan... Raquel? Sí, Raquel. Volvíase toliño, Va, eso xa son cousas do pasado. Pregúntame que sería dela. Seguro que son cousas do pasado ou aínda... Tamén eu me lembro de outras rapazas do instituto. Como, por exemplo, Miriam. Sí, Miriam, sí. Sí, tes razón. Algúnas cousas é mellor deixalas no pasado. Sí, mellor. Digo, e ti por que decidiche deixar de fumar? Porque mata. Dino na caixa. Bom, e tamén, esos son trucos para que a xente non empece a fumar. Non hai que tomarlos ao pé da letra. Víctor, creo que tes un grave problema coa adicción ao tabaco. Anda, acabo o café, acabo o café. Que pasa? Traballo. Teño que marchar. Xa? Sí.
Bueno, vou pagando e acompáñate. Ei, quita parado. Onde vas que os universitarios non entendes nin para mercar chisquitos. Anda, sácate de medio. Non, Diego. Víctor. Pois é o malo deste chollo. Mira, hoxe tiña concertados unha chea de clientes. Xa non tiña sitio na xenda. Temos que viaxar moitísimo. Xa sabes que non me importa. Tes algún oco mañá? Non, viaxa a Coruña. Pasado mañá? Santiago. E o venres? Completo. Pero mira, a ver, o sábado e domingo non chollo, limpo. Poderíamos quedar per de troula, aí como nos rollos tempos, que che parece? Ah, vale. Pois veña, quedamos así logo, vale? Víctor, Sí. non te esqueces de algo. Os cartos. Ai, xa ni me lembraba, home, que... Bueno. Veña, recorda o sábado, vale? Recordo. Veña, vámonos. Chao. Chao.